O CIF Coroso presenta a súa oferta formativa na Semana de Portas Abertas. O centro recibirá a visita de diferentes IES para que o alumnado coñeza as súas opcións no referente á formación profesional. Cada vez son máis as persoas que apostan pola formación profesional unha vez que rematan no instituto. O CIF de Coroso é o centro de referencia da comarca nesta modalidade educativa e esta semana está a realizar xornadas de portas abertas para que o alumnado que está a piques de rematar a súa etapa nos institutos coñeza as opcións que ten. Son unhas xornadas nas que convidamos a todos os centros da contorna que teñan a ESO e bacharelato, ou só a ESO. Estamos convidándos a que veñan a coñecernos o noso centro, as instalacións, talleres, e tamén que coñezan a nosa nova oferta para o vindeiro curso. Arrancaron onte as xornadas, ca visita dun centro, e continuarán todos estes días. Está previsto que pasen máis de 150 alumnos por aquí, vale? E creemos que é positivo porque así ven en directo, ven in situ, o que se traballa no centro. Só aceptaron vir ás visitas 7 centros educativos, pero de moitos concellos. Polo tanto, gustaríanos que se animara a vir máis xente, porque a mellor hai rapaces e rapazas indecisos neste momento, nun momento tan decisivo, que están acabando o cuarto, ou non queren facer a PAU e queren facer un ciclo, pois é un momento aí de tomar decisións. Polo que anima a visitar o centro para coñecer a oferta formativa de primeira man, xa sexa co seu instituto ou pola súa conta. Ata o venres todas as mañas haberá visitas guiadas, unha ferramenta que axuda os estudantes a definir o seu futuro. É moi positivo. A veces veñen rapaces co seu centro porque lle ofreceron esta salida como algo lúdico ou tal, pero sorpréndense. Acaban chegando a casa comentando, pois gustoume isto, non sabía que se traballaba así, que se facía aquelo. É un momento así interesante, a verdade. A ver, animamos a que veña máis xente. Notamos que veñen moitos rapaces e rapazas de cuarto da ESO, pero bachato veñen poucos. E gustaríanos que viñeran máis porque queremos tamén promocionar máis os ciclos superiores. Que os temos ben, témolos aí completos, pero que, bueno, que ainda algún é descoñecido. Robótica, ainda non se sabe ben que o temos, ou hai xente que pensa que só hai en outras cidades. Robótica, procesos, as aceleradas, e queremos promocionar o máximo posible. Apunta que non toda a xente ten claro que vai optar pola universidade e recorda que a formación profesional é unha alternativa moi boa. A traballar moi rápido, e con un bo soldo e cunha boa categoría profesional, a verdade. Ademais, realizar un ciclo superior abre tamén as portas a estudar despois un grau universitario. Incluso convalídalle créditos da carreira, depende do grau que elixan, claro. E tamén van máis preparados. Hai determinadas carreiras, graus universitarios, nos que a base que deron nun ciclo superior é superpositiva. Por exemplo, facer aquí robótica, aquí en outro sitio. Despois van para unha enxeñería e xa viron cousas que van a tocar despois no grau. Eu sí que os animo, non é perder o tempo facer un ciclo superior, é gañar. Facer un ciclo superior preparaos, e ao mesmo tempo tamén, se un día opositan, dalle puntos nunha oposición, e, bueno, ábrelle un currículo máis completo, a verdade. Anima aos institutos da contorna a achegarse esta semana ao CIF Coroso para que o alumnado coñeza en primeira persoa os ciclos que se imparten no centro ribeirense.